Bos días a todos desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe, á espera de que xurda o número 15 da nosa revista Nós, a xente do redor, coa mesma impaciencia que esperamos aquela primeira experiencia que no transcurso destes anos conseguiu consolidar este magnífico grupo de persoas que creemos na cultura, que soñamos que ela nos levará á paz mundial, que tanto nos axuda a cumplir ca nosa misión no universo. Pois ben, hoxe quero poñer voz a un dos incontables traballos literarios dun dos impulsores disto que empezou sendo un ilusionante proxecto e que xa é unha impresionante realidade. Grazas a Avelino Jácome por todo, pero especialmente por ser e por estar. Saímos na noite de xeada, embozados ata a gorxa, para aturar o medo. O frío é terrível, mais o medo é xélido, glacial, tenebroso. Sorprendeunos a chamada do cazador das terras do Ribeiro, o príncipe do gran viñedo xeral, o custodiador de colleitas, para transmitirnos que un novo ser de ultratumba pode amenazar a nosa existencia. Un medo descarnado que xorde do leito do Miño, das fondas cavernas e transfórmase en inimigo dos bos e xenerosos. Esta casta de bebedores de sangue zungan todo, aliméntanse das entrañas dos débiles, son miserentos e cobardes, apegados ao poder, non teñen outro valor que a obediencia ao superior. Por iso son perigrosos ata cando se poñen da túa parte. Espétame nisa como un relámpago, mentras poño en marcha a nova estrategia de camuflaxe. Decidimos esfumarnos entre a noite, disimular a presenza e trocarnos de guerreiros en fantasmas. Ás veces é preciso ser fume negro entre as tebras para poder librarnos dos ataques. Odiannos porque representamos a derradeira expresión do ben. Somos a pequena folla que resiste os embates da crúa invernía, pendurada na pola que bate nas conciencias e recórdalles outros tempos, onde habitaban entre os vivos antes de ser mordidos pola ambición vampírica. Emprendemos a loita sen esperanza, a nosa derrota está segura. Sempre gañan os mesmos. Dende a xénese do mundo triunfou a súa caste. Pero alguén ten que facerlles fronte para que sobrevivamos, alo menos, a algún a maldade imperante. A canina crávame a mirada doce nas miñas meniñas e dime: nada está perdido ata que está perdido. Loita, que loitar xa é unha victoria de seu. Acariñolle o lombo, non entendo como unha cadeliña pode ser tan forte e saber tanto. Nisa dalle a garimosa o anaquiño de rabo que lle quedou, o anaquiño que sobreviviu ao machazo do vampiro de Verín cando era aínda unha cachorriña. Ela ten moito medo, pero supérao, por iso admiro tanto. A ousadía nace de repoñerse os nosos medos. Penso mentres nos agochamos na nosa cripta para repoñernos das feridas e volver á guerra mañá, se sobrevivimos esta noite. Gracias, Avelino.